E seguimos hoxe falando de novo de festas, como é lóxico esta fin de semana que vai a ser intensa, xa o comentábamos ao longo de toda esta mañá, pero agora nos centramos fundamentalmente nas festas do Santísimo en Almeiras, que serán dende hoxe venres ata o luns, día 10. Temos precisamente xa en comunicación telefónica ao presidente da comisión. Diego Andrade, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, encantado. Que tal? Igualmente. Imagino que xa todo preparado, non? Para que comecen hoxe mesas festas do Santísimo. Todo preparado, con moitas ganas, os rapaces e rapazas, deber disfrutar que o merece. Bueno, ni máis ni menos que 4 días de festexos. Imagino que é complicado, non? Sacar adiante unas fiestas así tan longas. Bueno, sí, ademais neste pueblo contamos ca colaboración de veciños, empresas, pero sí, dá traballo, pero mentras a xente disfrute, o ten ben merecido. Dá traballo, pero si todo sae ben, logo pois tamén que a xente queda contenta. Sí, a satisfacción de ver a xente disfrutar, é un fin de semana que a maioría da xente está de vacacións, coinciden todos os veciños do pueblo na plaza, que a veces parece que non, pero é complicado buscar un anaco do ano para verse, pero este fin de semana promete, creo que o tempo vai acompañar, a comisión está con moitas ganas e moitas esperanzas de que saia todo ben. Sí, falábamos antes a micrófono pechado que integran a Comisión de Festas de Almeiras un total de 11 persoas. Son suficientes? Correcto, sí, a ver, sempre hai horas punta no bochinche que sempre fai falta unha man, pero os veciños e os amigos e amigas sempre volcanse con nós e o que faga falta. En este pueblo, como te portes ben ca xente, a xente devolve todo axuda de traballo. Pois, se che parece, podemos agora repasar cal vai a ser o programa deste ano. Dicíamos que comeza hoxe venres, non? Sí, hoxe é un día así máis para a xuventude, ainda que arrimarse pode arrimar todo veciño e achegado. Hoxe empeza pola noite con unha sesión de disco móvil, ás 11 da noite. E despois xa o sábado con máis actividade, non? Sí, empeza ás 2:30, ás 6 da tarde temos xogos infantis na Praza da Festa, e ás 11 a verbena, e tamén temos acompañado a orquesta a disco móvil. Ajá. Eso vai a ser o sábado, continúa o domingo tamén dende as 13 horas, máis ou menos. Sí, hai unha misa a unha, tamén son as dianas alboradas ás 9 da mañán, a partir das 2:30 temos unha sesión vermulonga con un dúo, un DJ. Empeza ás 2:30 e durante todo o día, ata que a xente queira. Bueno, este fin de semana dicíamos antes que tamén vai a ser intensa porque tamén haberá festas en outras parroquias do concello, pero en Almeiras aínda máis porque tamén se prolongan ata a xornada do luns. Correcto, sí, o luns é o tradicional fin de festa, hai unha sesión vermú tamén ás 2:30 con un dúo. A partir das 6:30 comeza a sardiñada, e despois a baixada ao lavadeiro de todos os veciños, cos gaiteiros, despois, bueno, ás 11 empeza o grupo bomba, e hai o sorteo, a tira dos fogos de artificio e a queima da tradicional falla. Sí, porque como ti dis, xa é unha tradición aquí no verán de Culleredo, ese fin de festa en Almeiras coa queima da falla. Correcto. Sabemos xa este ano cal vai a ser o tema, porque algúns anos era un segredo que ninguén quería desvelar, pero me comentabas antes que, bueno, que este ano máis ou menos xa a xente vai por, sí, sabe por onde van os tiros. Mellor esperar o luns, que o podades ver, vou respetar a tradición da sorpresa, xa o luns saberán os veciños e os achegados das demás parroquias. Está ben manter aí tamén a incertidume, non? Sí. Que se acheguen ata Almeiras e ali poderán descubrir máis cousas. Aquí o recibimos a todos sempre, cos brazos abertos. Pois Diego Andrade, presidente da Comisión de Festas do Almeiras, moitísimas gracias hoxe por atender a Radio Culleredo e que todo vaya ben. Pois moitas gracias. Un saúdo. Moitas gracias por todo e aquí vos esperamos. Moitísimas gracias, unha aperta. Un saúdo, ata un logo. placer.